praza sempre se entra unhas casas de Cantares provenientes de áreas que máis de un século despois nos asentamos nos campos da Coruña e de Ferrol, con moita produción científica e centros de referencia de investigación. Co cal, entendemos que a Universidade contribúe así en dar a coñecer un patrimonio material con escasa equivalencia en outras partes de Europa, ao mesmo tempo que reivindica o papel das mulleres na creación e transmisión dese importante legado cultural e literario. Sen máis, quero dar a palabra á directora do Servicio de Publicación da Universidade e agradecer tamén as propias persoas autoras que nos acompañan pola súa disponibilidade e colaboración para que esta obra de seu fruto, que son Leticia Elín e José Manuel Sánchez Rey. Moitas gracias. Boa tarde. Para nós, para o Servicio de Publicacións, para mí como directora do servizo, pois é unha honra a publicación deste libro, que como comentou Cristina, foi publicado con motivo do Día das Letras Galegas e que é o número 1 dunha nova colección que comezamos este ano, se ven xa o ano anterior, bueno, poderíamos decir que comezou o ano anterior co libro dedicado a Luisa Villalta, porque os anos non nos ven, que sería o número 0, e este é o número 1. O deseño comezou o ano pasado con Julia Núñez Calo, diseñadora da nosa universidade, e continuou con Juanjo Seijas, que é o diseñador que máis deseños fai actualmente para o noso servizo. A edición salienta sobre todo polo cuidado de un papel, o papel na capa, un papel italiano, que ten un tacto que tamén é algo importante dentro desta reivindicación do traballo artesanal realizado sempre na maior parte por mulleres, na arte, igual que na música, e que sempre tiveron esa falta de visibilidade. A paleta de cores que utiliza, o azul e o branco, aparte de ser simbólico do noso país, xunto cas ilustracións históricas do campus de Viña, lembra un pouco tamén a cianotipia, que tamén foi utilizada tamén por Ana Akins, por exemplo, para as mulleres, que tamén tivo pouca visibilidade na recuperación do que era no deseño de natureza. E despois tamén, o cosido tamén lembra tamén este traballo artesanal das mulleres, que teceron e coseron tantas veces en recoñecemento. Entón, todo este labor invisible, como comentaba Cristina, se une neste libro para reivindicar as voces de todas estas mulleres cantareiras que recuperamos a nosa memoria, que hoxe se recupera neste libro, nas formas tan realizada con tanto alarmismo por Xosé Manuel e por Leticia. Sobre todo, queremos agradecer este traballo e, en definitiva, un obxecto, aparte de ter un contido tan interesante, tamén é como unha especie de libro obxecto, que era un pouco tamén o que queríamos transmitir. E sen máis, para falar do que é o interior do libro e o contido, cedo paso a palabra a Xosé Manuel Sánchez Rey e a seguir falará Leticia Elín. Ben, vou comezar a minha intervención agradecendo moitísimo a confianza que a Reitoría da Coruña, da nosa universidade, depositou en min e en Leticia en min para elaborarnos este traballo que rende homenaxe justamente ás cantareiras que durante séculos mantiveron a canción popular, a canción tradicional, en unhas condicións absolutamente escuras para a cultura galega, mas que elas conseguiron, do xeito máis inesperado, transmitir ese legado inmaterial para nós, para que hoxe nos cuidamos de disfrutar. É un legado que, como se decía aquí antes na mesa, ten moi poucas equivalencias en Europa. Temos
perto de 30.000 cantares tradicionais, que non está nada mal. E temos, noutros ámbitos da literatura tradicional, temos 1.500 narracións, que tampouco está nada mal. E temos 80.000 refráns, que tampouco está nada mal. Algún deles xa documentado no século XVI. Hoxe en día, por exemplo, dice moito de tal pau, non sei que, tal cousa outra, non? A forma galega pode ser de tal niño, tal paxariño, que é unha parella moi fermosa que xa ten 4 ou 5 séculos de vida. Os cantores tradicionais tamén fan parte dese legado cultural, dese legado tan importante para a literatura, para a lingua e para a cultura en xeral do país. 30.000 cantares nun país tan pequeno dá idea de importancia que tivo ese tipo de manifestación artística nunha sociedade basicamente rural, mariñeira, artesán, e dá tamén idea de como a xente de outros tempos dedicaba o seu tempo de lecer, e non só, a desenvolver actividades un pouco máis levadeiras que o duro traballo da terra, ou do mar, ou de outras facetas da vida. Desde hai séculos, a figura da muller foi central na transmisión, recuperación e mesmo invención e xeración de cantares. Sarmiento se dicía no século XVIII que en cada muller había unha poeta. É unha idea moi alongada, moi recorrente, máis no século XIX Murguía tamén dixo que detrás de cada muller había unha verdadeira poeta, e tamén González de Sada. E mesmo houve o caso dun xuízo español que estivo guiado do bolo, Nicolás Tenorio Bercedo, que escribiu un libro moi fermoso no ano XIV do século pasado titulado La aldea galega. Aí relata como todas as mulleres, todas as nenas, todas as mozas, todas as señoras de máis idade desenvolvían toda a súa vida prácticamente diariamente en galega, cantando. Por tanto, ian traballar e ian cantando. Estaban no traballo e cantaban. Voltaban do traballo e voltaban cantando. Entón ficou perplexo, porque na súa terra iso non acontecía. Ficou verdadeiramente sorprendido con esa riqueza, con ese potencial que tiñan as mulleres galegas nesa transmisión. O que hoxe aquí presentamos é unha pequena escola, unha pequena selección deses 30.000 textos, cantares, que foi compilada na zona de Viña, onde están os campus da nosa universidade, e tamén na zona de Ferrol, onde asenta outros dos campus da institución. Son 140 cantares, máis ou menos, non son os 30.000. É lógico porque o papel é caro, mas en todo caso dá unha idea de como esa literatura tradicional se mantivo e como se conseguiu transmitir tamén nesta terra, tamén na zona da Coruña, que por certo son zonas potencialmente moi interesantes para a cultura galega. Estamos aquí en Ferrol e falamos das cantareiras, falamos das tocadoras de pandereta, falamos desas persoas que se ocuparon de transmitir ese legado, mas tamén unha terra moi afamada en gaiteiros. Aquí estivo Constantino Abellón nos anos do tardofranquismo, mas nos anos anteriores houve tamén gaiteiros moi famosos en Valdoviño, que era a familia do Lago, que construiu gaitas para toda a comarca de Ferrolterra e que contribuiu tamén de unha maneira a fomentar ou a prevalecer esa cultura galega popular e tradicional. Unha cultura galega popular tradicional que leva desde ponderada en moitas partes de Europa como unha robusta civilización tradicional. É unha cultura afastada do mundo académico, unha cultura alumbrada polas universidades, secundarizada polas elites cultas, máis que se mantivo durante séculos e que fixo que hoxe en día sexa unha verdadeira marca de identidade galega. A cultura popular, a literatura tradicional, os refráns que nos fixemos, fan hoxe en día parte dunha riqueza cultural, tamén en Ferrol, tamén en Viña, tamén na Coruña, que dá para estarmos moi orgullosos de termos ese legado inmaterial. Por que é importante esta selección? Esta e outras moitas que pode haber. É importante por varios motivos. Primeiro, porque en sí xa son cada poema, cada estrofe, cada estrofa, xa son uns textos pequenos, moi breves, son 4 textos, ou 3, depende, mas son en sí obras literarias pequenas. Son obras que perseguen un afán estético, está afastado naturalmente das modas literarias europeas,
mas que transmite moito esa cultura popular, esa cultura tradicional, e faino cunha vontade estética pois, bastante sobresaliente, tendo en conta que moitas desas persoas, a maior parte delas, non tivo acceso á cultura académica. Entón, o feito de escoitarnos hoxe pois, algunhas cancións ou de lermos algunhas poesías xeradas nese ámbito dá unha forte idea da vontade desa musa popular do que dicíamos no século XIX, como se transmitía o potencial que tiene. Entón, por un lado, son obras pequenas, literarias. Mas tamén, por outro lado, nos poden ofrecer información sobre como era a vida noutras épocas, como era a vida diaria das mulleres e homens no século XVIII, XIX, XX. Hai nas cantigas tradicionais feitos históricos que aparecen comentados, aparecen inseridos, aparecen aí ás veces como motivos para esa poesía se desenvolver, e tamén nos informan sobre ese tipo de vivencias, ese tipo de oficios, ese tipo de traballos que desenvolvían no século XVIII, XIX, XX, que hoxe en día poden parecer un pouco arqueolóxicos, porque certamente moitos traballos, moitos oficios desapareceron, moitas ocupacións, moitos comportamentos sociais mudaron. Mas tamén nos ofrecen ese potencial histórico, cultural, artístico de como era a vida nesa época, como era a vida dos nosos antepasados no século XVIII e XIX. Algúns cantares que temos aquí proveñen do século XIX, hai máis antigos, hai no século XIX, hai do século XVIII, e quizá é do século XVII. Supoño que todas e todos o dirían nunha ocasión a Eriños e Niños Aires, a Eriños da miña terra. É unha poesía que xa compilou Sobreira do século XVIII. Por tanto, ten 4 séculos de existencia, polo menos, e ainda se canta un día, e ainda se recita, e ainda se pode mesmo escutar en grabacións de grupos como Xocaloma e outros moitos. E a propia Rosalía versou ese rosa nunha das súas composicións encantadas de vida. Por tanto, teñen tamén este valor histórico, cultural, que nos desloca para outros tempos, para outras épocas da nosa historia máis recente. Tamén teñen un valor, evidentemente, lingüístico. Estamos a falar de textos do século XVIII, do século XIX, xa non do XIX, do XVIII, nunha época en que poucos documentos en galego hai escritos. Estamos na época dos séculos escuros. Moi poucas obras se conservaron, moi poucas obras chegaron a termos. Ainda hoxe que están aparecendo nos textos, en bibliotecas, en colexións particulares, mas o que hai nesta época, se for comparado coa esplendor da época medieval e se for tamén contrastado coa época do Renacimento, pouco din. Do punto de vista cuantitativo é moi pouca a produción. Desde o punto de vista cualitativo tamén é bastante pouca a produción. Mais os cantares tradicionales sí que nos informan de como era a lingua nesa época, de como era a situación da lingua ou de como podía ser a situación da lingua naquele contexto, ou de como había xa uns fenómenos lingüísticos hoxe en día totalmente constatables no galego que aparecían xa nesta época. Antes fareilles dese Ariños Aires, Ariños da miña terra, Ariños Aires, Ariños da miña terra. Esa poesía só pode, e aquí vou con licenza público da mesa, vou fazer un comentario filolóxico. Esa poesía só pode provir da faixa occidental do país porque rima terra con ela. Se fose do centro e do oriente, non rima. Entón, tamén nos informa de que nesa época xa había fenómenos gramaticais, fenómenos fonéticos, fenómenos lexicais que xa estaban aí vigorantes. Tamén se detecta, tamén se percebe despois certa influencia do español, como é natural, por o contexto de diglosia. Mas son testemunhos moi valiosos para sabermos como era o galego popular, o galego coloquial, o galego tradicional deses ámbitos. Tamén, aparte de ter un valor histórico, un valor gramatical, tamén teñen un valor máis filolóxico, máis dialectal, porque moitos deses cantares recollen fenómenos das zonas ou das rexións ou das localidades de Ares, Redes, Mugardos ou de Viña, Palavea, Coruña, onde foron compilados. Hai un cantar aquí que aparece nesta selección que emprega o pronome ñe. O pronome ñe é unha variante do pronome lle que existe en Ares, Redes, Mugardos, que son esa parte e unha rexión moi pequena de Pontevedra. Entón, que aparece o pronome ñe en vez de lle nese
cantar xa nos informa de que no século XVIII, no século XIX, había nesa zona, nesa área, xa a documentación dese cantar. E son cantares básicamente populares, básicamente transmitidos por as camadas populares da nosa sociedade no século XVIII e XIX. Entón, o galego que transmite é un galego netamente popular, netamente coloquial, netamente dialectal, mas é un galego nese sentido moi interesante porque permite tamén termos unha idea de como era certa distribución dialectal ou xeolectal da lingua nesa época. Entón, ten tamén este valor acrecentado. E tamén ten máis. Non pensen que somos únicos, teñen moitos máis. Aparte de ser obras estéticamente moi válidas, moi dignas, moitas delas, tamén teñen informacións sobre, por exemplo, os nomes dos lugares que aparecen nos cantares. Aparecen referencias no cancioneiro que hoxe aquí lanzamos, pues, aparecen referencias a, por exemplo, Caranza, Ares, Cariño, Esteiro, Lago, Neda, Rúa do Sol, etc., que son topónimos desta zona, na zona de Ferrol. Tamén na Coruña aparecen topónimos vinculados a Albiña, Palavea, a Rúa Real, ao Burgo, aparecen eses topónimos que nos informan de como eran aqueles nomes nese lugar. Nesta selección, o valor toponomástico tamén é moi importante, porque aparecen documentados eses cantares nesas rexións, nesas localidades onde foron compilados, e ás veces constan eses topónimos, eses nomes na súa forma, digamos, do galego popular. Sabemos, por exemplo, que o que hoxe se coñece na Coruña, por algúns, como Praza de España, era sempre foi Campo da Leña. Aparece tamén neses cantares, aparece tamén un topónimo que hoxe é moi difícil de localizar, que é Xuncal, que estaba perto da entrada de Coruña, e tamén aquí, vinculados a esta zona, pues, aparecen eses nomes a que antes fixen referencia, non? Nas zonas entre Ferrolterra e Ortega. Mas tamén aparecen nomes de persoas que existiron ou nomes de persoas que motivaron a creación destes cantares. E tamén temos, pues, información sobre un tal Xosé Pardo, que viveu na zona de Ares, outro que se chamaba Xabou, outro que recibiu o nome de Ocoxo de Carmen, outro que era conhecido por Beleriño e outro Codesal, que foron persoas que moraron nesta zona, pois hai 150 anos, 100 e pico anos. Entón existiron estas persoas. E tamén temos información sobre os nomes populares, os nomes coloquiais de moitos homens e moitas mulleres que aparecen neses textos. Por exemplo, hoxe en día, se alguén coñece unha persoa que se chama Francisco, vai quizá iso o chama Paco, que é un nome máis habitual, Paco. Aparece nos cantares o nome tradicional galego que non é Paco, que é Fuco ou Farruco. Tamén nos informa, por tanto, de como eran eses tratamentos, esas deixes sociais que había a través dos nomes das persoas que figuran nos textos. Cando en ocasións lemos estas poesías tradicionais, temos a idea de que con esas referencias a eses nomes, a eses topónimos, a eses homens e mulleres que habitaron nestas terras, pois parece que son cantares que se producían neses contextos ou que se recitaban ou que estaban vinculados a un tipo de expresión. E a verdade é que daban para moito. Eses cantares eran improvisados, eran recitados, eran mesmo inventados, mudando algunhas cousas cando a situación así o favorecía, e eran poesías, algunhas delas moi recorrentes. Hai poesías que aparecen aquí, na zona de Ferrolterra, na zona da Coruña, con variantes, aparecen no Cobrelo, aparecen en Trimo, na Limia, aparecen nas Rías Baixas, aparecen noutras partes do territorio en que se fala galego. E tamén son cantares, algúns deles comuns co norte de Portugal e con outras partes do mundo lusófono, mudando algunha cousiña lingüística, dialectal. Encontramos poesías que se documentan nesta sección. Non quero facer moita propaganda dela, mas é certo que hai cantares que aparecen nesta sección que se documentan noutras partes do mundo lusófono, no norte de Portugal e non só. Entón son tamén cantares que, ainda que
son, en que poidan ser, que foron recollidos en áreas moi concretas, son cantares que tamén que nos vinculan a outras rexións, a outras áreas, a outras zonas en que se fala galego ou que se fala portugués dentro do mundo lusófono. Claro, son tamén importantes por iso, porque mudando alguna palabra, unha expresión, algún tipo de verso, aparece en outras rexións. Disto xa era moi consciente un magnífico colector de literatura tradicional do século XIX, que foi Saco Garza, aparte de ser o primeiro gramático que fixo unha obra dita deste nome pro galego, foi un dos primeiros que no século XIX dedicou unha parte do seu tempo a compilar textos desta índole. Entón, ele dicía que, así como as palabras voaban, as expresións voaban polas terras, polos vales, polos ríos, tamén os cantares ian coñecendo outras esferas de uso, vinculadas en moitos casos pois, os labores, os traballos a que antes fixe referencia, cando eran labores comunitarios, ou traballos comunitarios, o que era necesaria a presencia de moitas persoas para axudar en eses traballos ou en esas tarefas, a xente escoitaba, eses cantares, levados a outras terras, mudaban alguna palabra, mudaban alguna expresión, e eran transmitidos desta forma. Por iso é que se coñece un cantar, por exemplo, nunha terra tan afastada como pode ser Muxía, como pode ser o Corel, como pode ser Cedeira, como pode ser as Rías Baixas, porque esa transmisión durante séculos, pensen que hai unha, como dixen antes, unha robusta civilización tradicional rural, fixo posible ese tipo de contactos entre persoas que traballaban, vivían en unhas condicións moi precarias. E aparte disto, os cantares tradicionais teñen ainda un valor acrescentado. Xa falamos aquí de varios, pero teñen un valor que tamén non é menor. E é que para todas as persoas que tiveron vetado o acceso á cultura, á academia, á universidade, á escola, serviron como case escolas populares, no sentido en que permitían memorizar, improvisar, buscar que rima encaixaba mellor con estoutra neste verso, buscar que palabra era máis axeitada para se referir a unha persoa sen ofender, facendo referencia a ela con certo tipo de sarcasmo ou ironía. Entón, iso tamén supuxo para moitas mulleres, as máis, para moitas mulleres, unha escola popular sen mestres, sen libros, sen cultura escrita, máis unha escola asentada nunha poderosa e rubrenta tradición oral. Pensen que para un poeta, hoxe en día, rimar é moi fácil. Facer uns versos que teñan unha medida, uns acentos e unha dinámica de tempo é relativamente fácil, porque tamén a poesía é técnica, non é só a arte. Mas para esas persoas, nuns contextos tan desfavorecedores que moitas delas nunca puderon ler ou nunca tiveron acceso á cultura, esas dinámicas de lembrar ritmos, poesías, rimas, palabras, foron o que constituíron unha verdadeira escola, non sei se universidade sería un pouco forte decir isto, mas foi unha verdadeira ferramenta para o aprendizado, desenvolver destrezas lingüísticas, destrezas memorísticas, destrezas de todo tipo, nun contexto en que era moi difícil que un home e unha muller pudese ter acceso á escola. Un home moi difícil, unha muller moitísimo máis. Ainda hoxe, cando as seccións culturais van de recolleita na procura de textos o mundo tradicional, as aldeas, ainda hoxe aparecen que quizáis 15, 20 persoas para informaren dos textos. Desas 15 ou 20, 12 ou 13 son mulleres, 2 ou 3 ainda hoxe son homens. Ainda se mantivo esa presenza, esa forza da muller destes contextos, asociada en moitísimos casos, como dixen, a labores da vida diaria, mas tamén a actividades un pouco máis festivas, porque pensen que durante moitísimos anos, durante moitísimos séculos, unha das poucas ocasións en que as mulleres podían cantar e expresarse era justamente nese tipo de ámbitos un pouco máis festivos, un pouco máis lúdicos, non? Onde cantaban? Pois no traballo, no campo, facendo redes, axudando os homens no traballo agrícola en moitos ámbitos, mas tamén cantaban cando os traballos terminaban no seu corto día. Entón facían as
estiadas, as polavidas, as foliadas, os seráns, depende da zona que teñen estes encontros eses nomes. Entón, quería tamén que facer ficapé neses encontros, non, que facilitaban a socialización de mulleres e homens, de aldeas, de lugares de casais, nesas reunións festivas en que terminaban, remataban os labores do día e podían, en ocasións, ter momentos un pouco máis lixeiros da vida. Unha vida tamén moi difícil, porque para moitas desas mulleres non existía máis familia dos fillos. Moitos homens estaban na emigración. E tamén estes cantares, estes e outros, os 30.000 que hai, como dixen antes, no acervo cultural galego, serviron para esquecer un pouco, durante un minuto, durante unha hora ou dúas ou tres, as durezas da vida, unha delas a emigración. Tamén por iso, aquí, nesta selección, hai cantares que fan referencia precisamente a esa limpeza étnica que foi a emigración no século XVIII, XIX e parte do XX. Cando aparece Habana, aparece Porto Rico, aparece Cádiz, que é a provincia popular tradicional de Cádiz, están facendo referencia a eses procesos migratorios tan dramáticos, tan terribles, que fixo que tivésemos esa expresión, as viúvas dos mortos e as viúvas dos vivos. Tamén eses cantares serviron como terapia para eses momentos ser un pouco esquecidos. Xa, volto a agradecer a presenza do público, a presenza dos servicios de publicacións de IMA, que nos encomendou a reitoría, que nos encomendou a Leticia de Inalín, esta edición, esta escolma, que non podíamos dicir que non, o que significa. Tamén moi grato por estar no Ateneo Ferrolán, que é un centro, digamos, a embaixada na cultura de Ferrolterra nesta rexión dos ántabros ou dos lapatiencos, que comezan máis para arriba. Mais nada, muito obrigado. Moi ben, pois quero comenzar tamén cos agradecementos, non? As vicerreitorías correspondentes de Divulgación Cultura e Deporte e de Igualdade e Diversidade, que foron as que impulsaron esta publicación con motivo das letras galegas e, por suposto, o servizo de publicacións que fai parte dunha delas, non? E as persoas aquí presentes e o Ateneo Ferrolán por permitir que se presente esta escolma hoxe aquí. Quero comenzar tamén facendo xustiza porque esta escolma ten como base un volume publicado por Xosé Manuel que leva por título Cantar na Coruña, cancioneiro coruñés do século XVIII e XIX, que foi publicado en Alvento no ano 2017 e serviu como base para a realización desta escolma na parte, sobre todo, dos cantares da Coruña, de Viñas, neste caso. E como fai en segundo lugar, pois xa o dixo prácticamente todo, vou ser breve, simplemente facer referencia. Eu dedico parte da miña vida académica dedicada á literatura medieval, entón quería un pouco entroncar estas cuestións cos cantares tradicionais. Realmente os cantares tradicionais, que na súa maior parte están postos en boca de muller, entroncan en boa medida coa literatura medieval galego-portuguesa, que nace neste territorio, no territorio galego-portugués, nos séculos XIII e XIV. E aí temos que facer referencia necesariamente ás cantigas de amigo, que son cantigas que están postas en boca de muller, e que, ainda que son cantigas cultas, enormemente cultas, con a base retórica, poética moi traballada, pois son cantigas que teñen como base un xénero pre-trovadoresco de canción de muller que existía neste territorio, no ámbito galego-portugués, mas tamén en toda Europa. Que temos que relacionar con outras literaturas cultas, como a lírica provenzal, a italiana, e ainda que
nos parecen afastadas, realmente as temáticas e os motivos pois, son comuns. Mesmo podemos poñela en relación con literaturas orientais que se estaban conformando tamén nesa época e que mesmo na literatura chinesa ou xaponesa pois, aparecen uns motivos e unha simboloxía moi semellante. Realmente eu creo que claro, pues estes cantares tradicionais, ¿no? Que se foron adaptando ao paso dos séculos, ¿no? Chegaron a nós desta maneira, mas realmente os motivos que aparecen, etc., amorosos e outros tantos, xa estaban na literatura medieval portuguesa, nas cantigas de amigo, e non en van o grupo das cantigas de amigo son 502 cantigas, que é o conxunto de composicións postas en boca de muller máis amplo de toda Europa. Entón, temos que ponderar, ¿no? Na súa xusta medida esa circunstancia e que probablemente pues, tamén foi o que fixo que chegase até a actualidade pues, esta outra literatura, neste caso popular, mas que desde logo están absolutamente relacionadas unhas con outras. As cantigas de amigo, pues, como decía, beben dese xénero trovadoresco que existía por aquí. Teóricamente foron compostas por trovadores homes, mas non o sabemos con certeza. Eu estou convencida de que boa parte delas probablemente foron escritas por mulleres. De feito, temos como un grupo de cantigas de amigo que se presenta pues, unha amiga nova, naif, inxenua, que está continuamente esperando o encontro co seu amigo, e temos outro grupo de cantigas de amigo que a amiga pues, ten unha visión das cousas bastante máis avanzada, non? Está como apoderada a respecto da súa relación co amigo e con toda a súa contorna, non? En ese sentido, pues, sería analizable, non? Esa suposta composición, non? Por parte dos homens. A realidade é que todas elas, as 502, están postas en boca de muller. Hai moitísimas semellanzas, como digo, a respecto de cantigas que chegaron, cantares tradicionais que chegaron até nós hoxe en día, e mesmo temos que establecer paralelismos no que di respecto ás súas características formais, porque as cantigas medievais, as cantigas de amigo, se ven son cantigas absolutamente cultas. Moitas delas, fronte a outros xéneros, como poden ser as cantigas de amor ou as cantigas de escarnio e maldicer, pois presentan algunhas características que desde logo continúan nos cantares tradicionais que chegaron até nós, como son pois, os diversos tipos de paralelismos, as reiteracións constantes, e tamén pois, a cuestión métrica e a rima. Nas cantigas medievais normalmente hai unha rima consoante, mas nas cantigas de amigo moitas veces nas que decimos que son máis popularizantes aparece pois, unha rima de carácter máis asoante, máis popular. Entón, pois temos que poñela en relación con esa literatura que xa existía aquí, oral, unhas veces popular e outras veces culta, mas que se pode remontar á noite dos tempos, non? A eses cantares que as mulleres levan séculos e séculos cantando neses momentos pois, de fer, de reunión, non? E que servían tamén para se evadir pois, dos traballos diarios que, sen dúbida, eran bastante duros, non? E máis nada por a miña parte. Se alguén quere intervir, aproveitar que temos aquí a Xosé Manuel e Leticia para comentar ou facer alguna pregunta. Yo no voy a preguntar nada, pero sí voy a decir que
soy bastante nueva en Ferrol. Es evidente que no soy gallega, poco menos, pero en los últimos meses sí que he asistido pues, a una celebración. En Santiago el otro día hubo un homenaje en forma de performance sobre la poeta fotógrafa americana Ruth Anderson, que había recogido, por ejemplo. He asistido también en el centro del Cálido a un par de sesiones donde se han recogido igualmente cantares, y esto vuestro que habéis presentado hoy me ha parecido también precioso. Creí que era catálogo, me he acercado y he mirado por encima antes y me gusta muchísimo la edición. Efectivamente me ha sorprendido el cosido, me ha gustado mucho y creo que tiene pues, mucho valor eso que estáis haciendo, no solamente porque recojáis, sino porque nos vayáis enseñando lo que no sabemos mucho de esa literatura tradicional gallega. Así que, gracias. Aquí hai representantes da universidade que poden corroborar o mesmo que vou dicir eu, se me permitir. Un dos labores da universidade é transferir cultura e conhecimento á sociedade. Non é só investigar en laboratorios, facer análisis sintácticas, morfolóxicas ou fonéticas, mas tamén é transmitir unha parte desse conhecimento á sociedade que dá sentido á universidade, porque sen sociedade non habería universidade. Entón, retribuir esos conhecimentos, esos valores, neste caso, cultura tradicional, pois é un deber que ten a institución, que está recollido nos estatutos, e que para nós un placer tamén que a sociedade se sinta recoñecida con esta edición e con outras moitas, mas con esta particular porque supón eses anos de historia da nosa xente, das mulleres durante séculos que estiveron aí sen poder acceder á universidade e que agora, que seguramente poden, máis que haxe esa connivencia entre os dous ámbitos, pensamos que é fundamental para unha boa dinámica e un bon funcionamento da institución. Tamén como profesor, que me digo cosas moito máis ásperas que Sí, además, bueno, estou bastante verde, pero bueno, levo bastantes anos metidos así no mundo da música tradicional e se preocupou moito de perfeccionar as técnicas e tal, e de como se recoñen, pero nunca se chegou a este punto de onde realmente viñen todas estas cantigas e todo. Si se recoñen, se decide onde se recoñen, pero non se sabían os porqués. Como se chegou hasta dese punto para atrás, como se chegou? Todas teñen a súa explicación. Non sei, claro. Pero hasta relativamente este ano pasado non se escuitaba falar de nada disso. Todas teñen a súa explicación e todas teñen o seu encaixamento cultural, social, histórico, e aquí encaixadas nesa dinámica, ¿no? Acabo de abrir aquí acabo de abrir unha destas cantigas e aparece unha, por exemplo. Eu me vim estar ao Pedro non por ir outras galiñas. Eu entendín por ir a miña que eran peixes de sardiñas. Se non sabe que Pedro fai referencia ao raposo como eufemismo, porque citar a palabra raposo era considerado un tabú. Nese contexto, porque podía ter consecuencias negativas, tal persoa que mentaba a palabra lobo, a palabra raposo, en ámbito marinero, a palabra sacerdote, grego. Había que inventar, había que idear un tipo de estrategia para non ter que citar. Non, que pode pensar que Pedro, tipo Pedro andaba por aí robando galinas. Pois é unha lembranza, é un eufemismo, un tabú, que fai referencia aos raposos que andaban efectivamente na cultura de galinas para tornar a fame. De todas teñen o seu contexto, de todas teñen a súa explicación nese ámbito que foron corrixidas. Algunas eran repetidas, cando se cantaban eran repetidas, e mudaban un pouco, se entraba unha persoa a facer referencia a un tipo que se chamaba Xoan, pois aparecía outro que se chamaba Iván, rimaba igual, non? E desaparece, aí ven meu irmán, e non é seu irmán, é seu curmán, entón non dá unha palabra, a rima ou a medida mantíñase igual.
Mas todas teñen esa trayectoria. Todos son, como dixo Leticia, todos son pequenos textos literarios de matiz marcadamente popular que nos entroncan con esa vida da nosa xente aí 2 ou 3 ou 4 séculos. Entón, hai que encaixalas e transmitilas. E nós nesta edición o que fixemos, por consenso, foi aprimorar a lingua. Sempre que se puido, a edición limpa os españolismos que ten. Excepto se houve rima. Se rima nos con Dios, a rima mantén. Mas en outros casos, a lingua foi aprimorada para tamén dignificar esa expresión popular. Digo isto porque hoxe en día asistimos, na miña percepción de profano neses ámbitos, a como grupos folclóricos, entidades folclóricas cantan unha grande parte do que recollen en español. Para mí é moi perigoso. Sempre se di, é que así foi recollido, así foi transmitido. Sí, pero como gaiteiro, escoitas un gaiteiro desafinado e non podes tocar o final despois, tanto recollo. Ou se tens unha gaita antiga que ten sistema modal, non vas tocar o sistema modal, tocas unha gaita con unha afinación moderna. Entón, aquí tamén hai que dignificar tamén a cultura popular. Unha deses pasos que entendemos que Leticia Meseu que debería facerse, pois era neses contextos, sempre que fose posible, pois marcar esa tendencia, ese traballo para que a lingua estivese un pouco máis presente. E que nese caso hai como unha discusión nas asociacións de se hai que respetar ou se hai que traducir, porque moita xente afirma, eu penso que tamén en parte teñen razón, que hai certas zonas, sobre todo das limítrofes con León, Zamora, por aí, que teñen moita influencia do folclore, e que hai partes que sí, originariamente, por influencias estaban cantando en castelano. Entón, ata que punto, hai aí como unha pequena pelexa entre uns e outros de ata que punto hai que traducirlo, ata que punto non hai que traducir, pero dentro das propias asociacións, digamos, tradicionais, que non sabes, eu, por exemplo, que estou en escolas de cantareiras, si hai estrofas e coplas completamente en castelán, mesturadas con coplas en galego. Entón, pero por que non se traducen? É que están recollidas así, entón, non sei, ninguén se atreve a dar, digamos, o paso de decir, pois non, se traducen ou se deixan así. Eu sí, Non, pero bueno, refiro que hai, o sea, que si hai asociacións, pode ser público que quere paciencia, e se as minhas compañeras tamén me permitiren, eu porche 2 exemplos. Emilio Pardo Bazán funda no ano 84 do século XIX a Sociedade de Folclore Gallego. Funda para impedir precisamente que cantantes a índole chegasen aquí e se espallasen. Entón, Emilio Pardo Bazán non era unha persoa marcadamente de esquerdas, marcadamente galeguista, marcadamente nacionalista. De feito, cando Rosalía publica Cantares Gallegos, alégrase, mas cando publica cousas novas, unha temática que non ten nada que ver coa cultura popular, entra en cólera. Porque a cultura popular para ela era un tipo de cultura, un tipo de expresión artística. Pero tiña moi claro que cantar en español non era cultura galega por moi popular. Por iso funda esa sociedade con outros, con máis persoas, que foi despois a base da Real Academia Galega. Entón, se Emilio Pardo Bazán pensaba así, a razón sería, comezase a recoller no século XIX de maneira masiva para impedir iso mesmo que estás comentando, que houvese coplas cantadas en español. Sosa Coarce, que eu saiba, colecciona en español e en galego. Valladares, Fermín Golpe, Ballesteros, todos recollen só en galego. E o exemplo dantes tamén, que o vinculaba tamén a cultura popular e a música. Vai unha institución folclórica, unha entidade folclórica, de música tradicional, vai recoller melodías en gaiteiro. O gaiteiro sería, pois tiene un percance, ou temos que tocar, entón non toca ben e desafina. Supoño que os gaiteiros non levarán esa música desafinada, convencional. Quero pensar que non. Ou se a gaita que toca pois está nunha tonalidade que hoxe non se estila,
do brillante, por exemplo, se é moi brillante, ou ten notas de outras escalas antigas, supoño que farán unha adaptación con a gaita moderna. Non emularán ese tipo de sonoridades porque é imposible hoxe en día. Pois eu penso que coa música tradicional debe funcionar así, de feito faz así, e tamén coa literatura tradicional debe funcionarse nesa liña. Senón, eu lembro un espectáculo de hai uns anos, nunha entidade folclórica moi coñecida na Comarca da Coruña, que celebraba o seu 20º aniversario. E entón, o espectáculo moi bonito no coro, mas a única estrofa, a única cuadra que se cantou en galego foi Señora Dona Montano, que en galego tamén, pero en galego de Portugal. O resto era todo en galego. E aí tamén, un pouco tempo, pois, vin un espectáculo dun grupo disfrazado, non vestido, disfrazado con traxe tradicional, que entre cousas que cantaba a cucaracha, porque faz ser recollida. Entón, non sei, a mí dame que pensar. Eu non me dedico a iso, dedico a labores moito máis escuros, mas cando me preguntan, cando teño que opinar, pois son desta condición que tentaremos cantar, son desta lei. Non, te interrumpí, que... No. Perdón, quería preguntar outra cosa, hacerles unha pregunta que non ten nada que ver con esto. Nada, gracias por toda esta información que creo que é moi interesante e que a mí tamén me dan agua que non consigamos como transmitila, ¿no? Porque as asociacións tiñen unha labor tamén que é moi de recoñecer, pero antes tamén hai un coñecemento en outros foros que é unha pena que non atopemos as maneiras de poder transmitir ese coñecemento, non? Por exemplo, ahora que puxeches o exemplo do raposo, me viña a cabeza que hai moitísima, non sei como se chama técnicamente o feito de que digas a laranxa foi a fonte e o limón foi atrás de dela e a laranxa representa unha muller e o limón un home, non? Que vai na liña do que acabas de explicar. E entón, como por exemplo unha persona urbanita como a mí, pois non ten xa ese coñecemento que tería a miña avoa, pero eu, por moito que a escoitaba cantar, pois non son capaz de codificar eso. É certo que as cantigas medievais no instituto me fascinaron, porque claro, o cervo non era un cervo e hai aí toda tamén unha linguaxe oculta que seguramente tamén está nas cantigas máis populares, pero eu recoñezo que non sei decodificar eso e que é unha pena e unha mágoa, porque seguramente nesas asociacións pasa o mesmo. Reproducimos simplemente, cantamos e non vemos como un coñecemento que se oculta, se agocha, ¿no? Que creo que tamén o interesante que estabas comentando. E, bueno, non sei se podes contar algo máis disto porque me parece moi interesante a mí personalmente. Antes de todo, vale, o meu reconhecemento para as asociacións folclóricas, así que me parece que estou aquí crítico. No. Que expuxe, digamos, unha situación que se está a acontecer, que é xeral e que moitas veces se fala e que non se sabe moi ben por onde. Eu quería comentar unha cousa. Moitas veces coexiste o cantar en galego e en español, vale? Iso quere dicir que foi castelanizado nunha época máis recente, pero que é moi fácil a traducción, é moi paralela, non? Entón, quere dicir que se cantar tiene unha forma galego previa, que pasa que co paso do tempo, bueno, pois, a sociedade, a política, etc., pois, chegou tamén coa súa versión en castelán, non? Entón, creo que dá como para analizar, non? Esa coexistencia. Eu concordo, desde logo, non? En que temos que optar pola súa versión en galego. Eu, que en algún caso tamén fun recolectar por aí, que son a miña avoa que cantaba, moitas veces as señoras, cando se chegaba alguén na capital, decidían cantar en español, non en galego. Entón, pois temos que ter en conta tamén. A miña propia avoa fixo algunha vez. Entón, pois, é unha mostra desto. Bueno, é bastante mérito tiña tamén, porque hai que saber o contexto no que estaba naquela para chegar a eso, efectivamente.
poesías fermosísimas, destas tradicionais, que nos informan de cousas moi fermosas e outras non tanto. Porque o cancionero tradicional ten, como todos os canciones populares, non só os galegos, en outras manifestacións, ten un pouso moi marcadamente machista. Non só galego, todos. Entón, claro, hai cantares moi ilustrativos, sabendo buscarles unha lectura simbólica, unha lectura con segunda, duplo significado, son moi ilustrativos de cousas moi interesantes e outras, pois, non tanto. Un exemplo, a subida, a baixada, a costa de Culleredo, a subida a baixada perde caceta do pelo. Non perdeu a caceta da cabeza, perdeu outra cousa. Quizás voluntariamente, quizás non. Porque fai tamén referencia subir e baixar ao movimento que se fai cando soben costas e se baixan costas, mas tamén a outro tipo de movimentos, non? Símbolos relacionados coas cousas, non? A cinta, os mantos, as vivelas, etcétera. Sempre leva consigo ese simbolismo relacionado co erótico, sexual, non? Outra fermosísima, pois, este tema da connotación, quizás non é a anterior, mas esta outra ten unha lectura moito máis interesante e moito máis feliz, non? Di así: estrella do lucero, ti non andas a ver cantas horas ten a noite antes do amanecer. Que está dicindo? Que non me quero separar da miña amante, do meu amante. Preguntei a estrella do lucero cando vai ser o día, porque non quero que chegue o día, porque non quero separarse da súa namorada, da súa namorada. Entón, son ese tipo de lecturas, quizás darían para outro libro, outros libros e moitos libros, non? Mas é certo que as asociacións culturais folclóricas teñen unha importancia tamén moi importante para dar en conta isto. E unha grande parte do legado cultural, musical, poético, está asentado nas asociacións culturais, nos coros tradicionais, nos coros históricos, Torres Flores, Eiros, Coruxo, Cancia da Terra e moitos noutros que hai, teñen uns arquivos moi poderosos, as riquezas, a literatura popular. Eu o que penso é que, ás veces, tamén no fío do que se falou aquí, ás veces son reproducidas, son cantadas fora de contexto. Temos unha actuación, imos botar unhas pezas, entón cántanse sen saber realmente o que significaba ese tipo de cantadas que tiñen un contexto moi preciso, unha situación moi concreta e un ambiente moi determinado tamén. Mas, unha cousa é o espectáculo e outra cousa é o folclore. Cando o folclore chega ao espectáculo, xa deixa ese folclore e pasa xa outro tipo de acto social. Hoxe non habería Leilía, Taxugueira, fillo de Casandra, se non houvese detrás esas mulleres que durante séculos cantaron como puideron esas estrofes tradicionais. Por tanto, era de justiza que a Real Academia Galega concedese un ano a esas mulleres que a de Mels, a Cerceda, que tiveron esa capacidade de transmitir en claves a esa poesía tradicional. Sempre asociado a música, porque se lemos isto, parece que está disociado da melodía, mas todas estas letras, todas estas cuadras que temos aquí están vinculadas sempre a un esquema melódico, un esquema rítmico para se memorizar e comunicar. Bueno, para mí la labor mentoria maravillosa de la mujer como transmisora de la cultura en todas las lenguas, en este caso en nuestro idioma. ¿Cómo sería si fueran los hombres los que cantaran, contaran todas esas historias? ¿Cómo llegaría hasta nosotros? No sé. De la misma manera, no, desde luego. A mí me parece maravilloso todo. O sea, esa labor de la mujer que hacía como escuela, como después de trabajar todo el día, de hacer todas las labores, cuando los hombres iban a descansar a tomarse el vino, a tal, ellas, pues yo creo que con los hijos, con tal, transmitían, luego se reunían, tenían esas ganas de vivir, de cantar, y no sé, me parece
maravilloso, de verdad. Cuando hoy estamos acelerados siempre con todo, no hay tiempo a nada, y no sé, me parece que la voz de la mujer estuvo siempre tan silenciada, tan... que es maravilloso. Hai que pensar que, claro, unha muller que era nai, hai 2 séculos, ou hai menos tempo, cando o neno ou a nena choraba, só tiña un medio para adormecer, hoxe dalle un telemóvel. Na altura tiña que cantarlle un cantarlle de verso para que a criatura conseguise dormir. Entón xa a música xa era unha poesía dedicada a esa persoa. Cando había que despertar o neno ou a nena, hoxe en día, pois, faise de outro modo, pero na altura podía cantarse para que fose acordado pouco a pouco, porque tiña que xantar, ou tiña que tomar o peito, tiña que acordar, entón tiña que despertar de un modo agarimoso para que o rapaz ou a nena non estivese en tensión. Entón, mas é certo que hai un tipo de cantares que só cantaban homens, que eran os cantares da rei, e os cantos de cego, eran só masculinos. Son unha parte representativa do cancionero tradicional, mas é unha parte moito menor que está vinculada a certos oficios, pero vinculada a labores, profesións que xa non existen. Pois tamén informan moito este tipo de textos sobre eses traballos. Mas 90% dos cantares foron repetidos por mulleres, que, como ti me decías, a parte de traballar en todo o día, estar en todo o día pendentes da casa dos nenos, ainda tiñan valor para, cando podían, botar... Efectivamente, moitas desas actividades iban acompañadas de cantos. Mentres lavaban, cantaban, mentres traballaban no campo, cantaban. Bueno, a lavadora foi unha liberación para a muller, para evitar os cantares cando se lavaba a roupa, cando se iba ao río, eso, non? Quería preguntar unha cuestión aí. A mesma canción, cambian os tons máis que o ritmo, non? Pero da parte de Portugal, a zona de Vigo, Rías Baixas, non? E a parte máis aquí do norte, sendo a mesma canción, indistintamente de que varían os nomes, as letras e tal, pero é a mesma, non? En cambio, sona totalmente diferente. Iso é produto de costumes ou ten outra raíz máis profunda, non? Eu penso que tamén é aplicável a unha mesma melodía cando se canta na Costa da Morte ou se canta nos Ancares. As zonas máis arcaicas para o canto tradicional galego, en toda Europa, a zona máis conservadora son os Balcáns e Galicia. Porque ficaron a marxe do desenvolvemento da música barroca. Non chegou aquí, por exemplo, a eclosión da música barroca, ou chegou de outra forma. Entón, iso decía Dorothy Sugar, que faleceu hai meses, que foi unha das grandes compiladoras de música tradicional galega e de poesía tradicional galega, xuntamente con Antón Santamarín. Pois dicía que o canto máis arcaico de toda Europa non está na Alemanha, non está en Euskadi, non está en Franza, está nos Balcáns, naquela zona do leste, Galicia. E dentro de Galicia, o máis arcaico está na Costa da Morte, por motivos tamén históricos, e nas serras orientais do país. No centro, Terrachán, as vales lucenses, os vales coruñeses, non tanto. Mas a o mesmo cantar soa diferente, a mesma letra soa diferente, por exemplo, cantada en Fisterra que cantada en Piornedo dos Ancares. Sendo a mesma, é unha cosa parecida ao que comentas sobre un cantar que se pode cantar na zona de Tui, ao lado en Braxa do Miño, en Monzón, que soa diferente, tamén pola lingua, tamén por acento, tamén por outras cousas, a cando se canta un pouco máis arriba. É normal, que acontece en todas as linguas, pero é certo que hai a fronteira política existe, a lingüística quizás non tanto, mas a continua colaboración de traballadores das dúas partes do Río Miño, do Río Seca, foi constante, sempre. Cosa que por cuestións administrativas, políticas, jurídicas, pues, comezas a ver esa fronteira un pouco máis rígida. Mas, ainda así, hai casos, o caso de
outro mixto en Ourense, que era unha zona que estaba, que nin era española, nin era galega, nin era portuguesa, era unha zona que estaba ali cun réxime fiscal especial, un réxime vinculado tamén ao goberno estatal español, luso tamén singular. Había casas moi simpáticas en que se entraba por tras os montes e se saía por a línea, casas, imaginen este local, unha casa, aquí está tras os montes, aquí está a línea. E había tamén os territorios de mancomún, os mancomunados, os baldíos, que son herdanza do dereito suelo. Pois estaban unhas terras galegas, unhas terras portuguesas, pero a comunidade que facía cargo desas terras era a mesma. Con independencia que estivesen en dos países, en dos estados diferentes. Entón é normal que ese tipo de similitudes. Mas, insisto, esas similitudes son máis comuns canto máis próximas da terra. Se non houver fronteira, máis próximas ou máis evidentes de ser. Ali pouca fronteira hai, Sí. Pero eu teño na casa coleccións de cantares na zona de Ibias, no Coxo de Asturias, ao lado de medio de Miel, da Fonsagrada, que son cantares exactamente iguais, que se cantan na Terra da Sal, en Carnota, en Rías Baixas, o que cambia unha palabra, unha expresión local, dialectal, lingüística, pues son os mesmos, non? Dá para tamén facer fincapé nese poderío cultural, non? Que hai detrás desta lírica tradicional. Un grande nógrafo, Xaquín Lorenzo, dicía que o povo galego ten fama de ser un pobo morriñento, un pobo triste. 30.000 cantares parece que invaliden un pouco esa percepción. Porque hai cantares para todo, cantares absolutamente para todo. Para rifar con alguén, para adormecer con unha nena, para se meter de un xeito un pouco erótico con alguén, para ofender a alguén sen que saiba que está sendo vituperado. Hai moitas maneiras, muitas cantares que non hai moitas temáticas que dá para... E a temática é a mesma, son as mesmas en todo o territorio. Con máis presenza dunhas, máis presenza de outras, son basicamente as mesmas en todo o territorio lingüísticamente galaico. Moitas grazas, que quedamos. E nada, agradecer para finalizar de novo, tanto o autor, o Ateneo, e por suposto este público tan entregado que ainda que non é moi numeroso, pois a verdade é que esta participación que den lugar a que saísen cousas tamén que moi interesantes. Dicirvos que o libro está a venda nas librerías, podedes mercar en calquera delas e que agora podedes levar un exemplar, pero sí que lle deades difusión. Xa que, como vedes, pois é un libro moi interesante e ben, pois que así tamén, le dades un poquinho